Ola, boa tarde, benvidas, benvidos. Vamos xa a comezar o acto. Doulle paso á deputada de Igualdade para que nos abra aquí con unhas palabras e despois avanzamos. Muchas gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Quero, ante todo, dar as gracias ao alcalde da Cañiza, Luís, a concelleira do Goberno e compañeiros da corporación que están presentes, igual que o público, hoxe para ver e asistir unha vez máis a esta nova entrega dun programa tan especial como é para nós Aquí faltan páxinas. Unha iniciativa candidata aos premios Onda que nos permite poñer en valor o papel de grandes mulleres que viviron e viven na provincia de Pontevedra, como Rita Fernández Queimadelos. Quero agradecer tamén a María Carreiro, doutora divulgadora de arquitectura e urbanismo con perspectiva de xénero, por acompañarnos esta tarde e pola labor que está a facer nesta historia de María aquí de Rita. María, na súa intervención, afondará na traxectoria de Rita, na que eu quero destacar unha cuestión. Hoxe falaremos dunha muller galega titulada en arquitectura que firmou proxectos en España. Rita exerceu durante 30 anos e deixou como legado un exemplo de constancia e talento que abriu as portas a novas xeracións. Foi, sen dúbida, unha referencia decisiva para que outras mulleres avanzasen nunha profesión tradicionalmente masculina. Para nós, para a Deputación de Pontevedra, é fundamental ensalzar a traxectoria de mulleres desta provincia como Rita e outras moitas. As cantareiras de Gargamala, Dona Concha, a modista Juaniña, as alfombreiras, as nais contra a droga, as mulleres do mundo do viño, a científica Marisol Soengas, a fotógrafa e xornalista Corona González, a soprano Matilde Vázquez, a cineasta Cruz Risco e as primeiras policías locais Marina Aledo e Begoña Vilar. Todas elas protagonistas desta nova edición de Aquí faltan páxinas. E que todas elas, mulleres que abriron o camiño a outras e traballaron para facer desta provincia un lugar mellor. Remato xa, para que comece o faladoiro e darlle paso ao alcalde Luís para que tamén poida dar unhas verbas neste faladoiro. E gostaríame facelo reiterando o compromiso desta Diputación, deste Goberno, coa igualdade. Ao longo destes anos estamos a demostrar que esta é unha das nosas grandes prioridades e tamén que sumar vontades sen crispación e dialogando é o único xeito de conseguir avanzar cara a un mundo máis xusto. Quero agradecer tamén ao Departamento de Igualdade como unha vez máis siguen traballando para que este faladoiro, Aquí faltan páxinas, sea posible en toda a provincia de Pontevedra. E así que desexo que estas sementes que se están dando a través da Deputación de Pontevedra, a través do Departamento de Igualdade, sirvan para construir unha sociedade mellor e unha provincia mellor. E estou segura que o conseguiremos. Moitísimas gracias. Quero que disfruten deste faladoiro, desta gran muller Rita, que marcou historia como a arquitecta galega que empezou a firmar proxectos en toda España. Moitísimas gracias. Boas tardes a todas e a todos. Despois das palabras de Paula Bouzós, diputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra, a que quero agradecer a súa presenza hoxe na Cañiza e a súa participación neste acto. Permítanme compartir algunhas reflexións arredor da figura de Rita Fernández Queimadelos.
Rita forma parte da nosa historia, da nosa identidade e tamén do noso futuro. Unha muller nacida aquí, na Cañiza, na que nun tempo difícil foi quen de abrir camiño nun ámbito no que as mulleres apenas tiñan presenza. Rita non só foi arquitecta, foi pioneira, foi valente, foi exemplo. No ano 1940 converteuse unha terceira muller arquitecta en España e nunha das pioneiras da arquitectura galega. Pero máis alá dos datos, o verdadeiramente relevante é o que representa. A capacidade de romper barreiras, a valentía de cuestionar os límites establecidos e a certeza de que o talento e a intelixencia non entenden de xénero. A súa traxectoria profesional desenvolveuse tanto no ámbito público como no privado, desde o traballo na Dirección Xeral de Relacións de Rexións Devastadas ata o exercicio libre da profesión, destacando especialmente en proxectos de vivenda, arquitectura civil e tamén no ámbito educativo. O ano pasado tivemos a oportunidade de dar un paso importante como Concello, dedicar unha das nosas prazas no corazón da vila á súa memoria nun acto organizado en colaboración co Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. Non foi só un xesto simbólico, foi unha decisión consciente situar a Rita no espazo público, incorporándola ao día a día da veciñanza como referente e como inspiración. Porque as sociedades tamén se construyen desde aquilo que deciden lembrar e tamén desde a quen deciden facer visible. Este acto é un paso máis nese camiño, un exercicio necesario de memoria, de recoñecemento e tamén de xustiza. Forma parte, ademais, dun proxecto especialmente valioso como é Aquí faltan páxinas, que busca recuperar historias de mulleres que durante moito tempo non ocuparon o lugar que lles correspondía na nosa memoria colectiva. Como se recolle no manifesto do 8 de marzo da FEGAN deste ano, as mulleres foron e son xestoras do cambio, protagonistas, moitas veces, invisibilizadas da evolución dos nosos povos e cidades. Na Cañiza fixémolo tamén recentemente con outra muller referente, Maruja Gómez, neste caso, coñecida habitualmente entre nós como María Gómez, a nosa primeira alcaldesa democrática. Dúas mulleres en ámbitos distintos, pero cun fío común, abrir camiño onde antes non o había. Ese é o valor deste acto, recuperar a nosa memoria, construir referentes e trasladar ás novas xeracións un mensaxe clara, que o futuro tamén lles pertence. Que as nenas da Cañiza e tamén de toda Galicia miren esa praza e saben que elas tamén poden proxectar o mundo que queiran, que poden ocupar os espazos que históricamente lle foron negados ou que poden contribuir co seu talento a transformar a sociedade. Porque cando unha muller avanza, avanzamos todos. Quero tamén saudar e agradecer a presencia de todas as persoas que hoxe nos acompañan e de maneira especial as relatoras desta xornada, que serán quen de afondar con maior detalle na traxectoria e no legado de Rita Fernández Queimadelos. E permítame rematar cunha idea que considero esencial. Recoñecer a mulleres como Rita Fernández Queimadelos non é só un exercicio de memoria, é unha responsabilidade co presente e un compromiso co futuro. Moitas grazas. Perdón que abandonei o meu guión por alá atrás porque me entusiasmei. Boa tarde, benvidas e benvidos, grazas por acompañarnos na presentación dun novo episodio da colección. Aquí faltan páxinas, estamos xa no 8º da que é a terceira entrega, que lle dedicamos á figura de Rita Fernández Queimadelos, como xa se dixo aquí, pois primeira arquitecta galega, tamén a primeira que asinou proxectos de arquitectura a nivel do Estado, pero moito máis que iso, non? Porque é unha referente que nos deixa máis alá de ser, non, como falábamos, primeira ou non primeira, unha profesional que nos deixa
un traballo impecable, rigoroso e cunha ética profesional intachable, con unha mirada arquitectónica, ademais, que tiña moito que ver cos coidados, e tamén aquí Rita foi pois unha adiantada ao seu tempo. O podcast contou coa colaboración de María Carreiro, que hoxe temos a sorte de que nos acompañe aquí, para afondar un pouquiño máis, bueno, con nos sobre todas as cousas que se contan no podcast, que teredes disponible hoxe a partir das 9 da noite, xa estará accesible desde iVoox, desde Spotify, tamén a través da web da Deputación de Pontevedra. É un podcast, como comentaba antes con María, que quedou xeitoso, quedou amplo, quedou creo que uns 52 minutos, pero bueno, Rita tamén o merece. María, veredes agora, tamén cando escoitedes o podcast, que fai unhas reflexións moi necesarias, moi interesantes, e eu quixe, bueno, pues aproveitarme de toda esa información e que quede aí recollida. Bueno, María, gracias por aceptar o convite, grazas por atenderme desde o primeiro momento. Voute presentar para que o noso público coñeza un poquinho máis a túa trayectoria, igual que hoxe coñeceremos a de Rita, pois María tamén é arquitecta, é doutora arquitecta e profesora de proxectos arquitectónicos na Escola Técnica Superior de Arquitectura da Universidade da Coruña desde comezos dos anos 90. Entre 2011 e 2013 participou, xunto con outras investigadoras e investigadores da escola, no proxecto I+D+I, Mulleres Arquitectas de Galicia, o seu papel na profesión e no ensino da profesión. E en 2019 implicouse nun proxecto sobre os centros de acollida para vítimas de violencia de xénero desde a perspectiva arquitectónica. A súa actividade profesional e investigadora está ligada á do profesor doutor Cándido López González, con quen exerce desde 1989 desde o despacho profesional MCCL Arquitectos, atendendo tanto a traballos de arquitectura como de plan, e ambos son autores e editores de diversos libros e artigos, e veñen de presentar, pois este pasado mes de xaneiro, este libro do que eu falaba, que está aquí, despois, se alguén quere botarlle un vistazo, deixarémolo por aquí, que haceres dunha pioneira, Rita Fernández Queimadelos, arquitecta, 1908-2008. E, bueno, pois aquí ela recolle unha investigación moi ampla, non a primeira, pero sí a culminación, non? Porque xa houve outros achegamentos previos á figura de Rita, e xa, por fin, pois aquí está o libro, que conta, bueno, pues con tamén moitas fontes documentais importantes, entre elas a da familia de Rita Fernández Queimadelos, nomeadamente Rita Iranzo, unha das súas fillas, que ademais tamén é arquitecta, bueno, e que hoxe pues, nin ela, nin o resto de irmáns poden estar aquí, porque non viven por aquí, pero, e aproveito xa para facer a pregunta en alto, non sei se temos aquí alguén achegado á familia Fernández Queimadelos que nos acompañe na sala. Temos benvidos, simplemente grazas. Pois, bueno, logo abriremos un pouquiño o coloquio e o debate e, se lles apetece, estaremos encantadas de que nos acheguen calquera información que queiran compartir con nós. Bueno, María, se queres podemos comezar xa por aí, non? Por como chegas ti a figura de Rita, porque, bueno, nesta colección nos dedicamos un poquinho, como a ti, a desenterrar estas figuras de mulleres extraordinarias que non saen nos libros. Entón, como chegas ti a Rita e como inicias a túa investigación e que participación ten aí a familia, como colaboras con elas, etc. No ano 2011 xurdiu un tema sobre unha arquitecta coruñesa, Milagro Reyome, que xa había sido arquitecta municipal, profesora de escola, estaba xubilada e por unha serie de cuestións o profesor López González contactou con ela, non? E xa estaba moi maior. Eso nos fixo reflexionar sobre quen eran as nosas referentes, porque ti estás metida nos estudos, vas aprendendo cousas, coñeces arquitectas e arquitectos, sobre todo coñeces arquitectos e poucas arquitectas, pero de repente, dices, bueno, e quen estaba antes que a nós, non?
E entón resulta que tes un vacío tremendo, porque era como se o mundo comenzase cando nos matriculamos na Escola de Arquitectura, pois non sei, coñecías algún arquitecto e tal, pero non tiñas ningún referente, non? Entón xurdiu o tema de concurrir a un proxecto de investigación que naqueles momentos convocaban o Instituto das Mulleres sobre o tema da arquitectura en Galicia feita por mulleres, fundamentalmente. Despois o tema foi derivando porque nese momento pois a indagar sobre que había escrito sobre o tema, que non había nada, verdadeiramente, pois chegamos a coñecer a figura de Rita Fernández Queimaderos, que aquelo nos sorprendeu moitísimo porque pois había referencias dela nun blog que era La Mujer Construye, tamén na Universidade de Rovira Virgili, que tiña unha páxina de mulleres, pero nada máis. Entón, o que sempre salía esa foto, a foto que está aí, que é a foto canónica, digamos, de Rita, despois uns planos dun proxecto de recuperación, do patronato de San Fernando de Henares para regiones devastadas, non? Entón, era aquilo o que tiñamos, pero, pois, nada máis. Entón, a partir de aí, pois, era unha figura que realmente era a máis descoñecida, a que non sabíamos nada dela, a que non sabíamos, ademais, como indagar, porque pois non había traballado en Galicia, ou polo menos había traballado, ninguén a coñecía dentro do círculo profesional. Pois deste tema que vais buscando, entón atopamos que era de aquí da Cañiza, entón chamamos a Cañiza alguén que nos puxo en contacto co historiador local, que resulta que a coñecía a familia, entón a partir de aí fomos tirando dese fío. Despois coincidiu que a filla maior, Rita Iranzo, pois tamén era arquitecta, entón falamos con ela, e de feito tivemos unha entrevista, porque o que facíamos no traballo pois era, digamos, tiñamos unha base de datos ampla das arquitectas galegas, e dentro desas, pois, fixemos, claro, pois aparecen as primeiras que están colexiadas, que máis ou menos coñecías, chegamos a Rita, e as outras estaban todas, daquelas ainda vivían todas, entón as entrevistábamos personalmente, e o caso de Rita, pois, claro, entrevistamos a Rita Iranzo, que, digamos, puxolle voz. Resultou, claro, un persoeiro moi interesante porque era absolutamente rompedor. Despois, cando falabas, pois, por exemplo, con persoas que podían ser compañeiras dela ou que habían estado na escola de arquitectura, pois había como moita nebulosa, non? Porque pois si se coñecía pois a Matilde Ucelai, a Matilde Ucelai Marortua, tamén había así referencias de Juan Ontañón, porque xa fora unha muller xa bastante recoñecida, pero de Rita quedara así como perdida, non? Porque era unha persoa que era pouco dada a relación social, digamos, de formar parte, digamos, do colectivo profesional, estuvera traballando en Madrid, despois se foi a Murcia, entón quedara así como un pouco, digamos, na negua, non? O indagar sobre ela, claro, nos encontramos con que fora arquitecta escolar da provincial de Murcia, que había estado en regiones devastadas, o sea, unha serie de cousas que foron bastante interesantes, e despois que onde toda esa confusión, pois había quen lle adjudicaba moitas das cousas que ele había feito pois a diversas compañeiras, non? Algúnas que ni siquiera chegaran a terminar os estudos, ou, por exemplo, pois se decía que unha que se titulou con ela, que Cristina Gonzalo Pintor, que ten 15 días unha acabou un día e outra 15 días máis tarde ten o título, non? Pois que moitas das cousas de Rita, pois ella achacaban a Cristina Gonzalo Pintor, pois un pouco desentrallamos eso, e despois tiñamos unha compañeira do grupo que quería facer a tesis sobre ela, pero por distintos motivos de saúde, pois o tempo foi pasando e non, digamos, a tesis non arrancaba, non? De feito, habíamos estado en Murcia, en Alcalá de Henares, visitando, digamos, os arquivos para xuntar todo o material, non? Que de primeira man. Digamos, debo decir que o que estaba como máis empeñado no tema de Rita Cándido López, non? Ele era, digamos, como o que tiña como máis empeño en desvelar o que ela facía. De feito, pois o libro e moitas das cousas, pois, digamos, por seu impulso. Eu tamén, pero, vamos, hai que
as cousas teñen o seu recoñecemento, non? El aí puxo moita forza. E despois, xa cando vimos que a tesis non se iba a levar a cabo, porque era imposible, pois entón xa rescatamos todo o material para dedicarlle ao libro, porque era como unha asignatura pendente, non? Porque se había feito de Milagro Rey, de Elena Regui, pois están traballando no País Vasco, e nós tamén fixéramos xa un artigo, pero o de Rita era, digamos, era un deber. Faltaba este libro. Sí. Bueno, Rita Fernández Queimadelos foi a primeira arquitecta galega, tamén unha das primeiras do Estado, a terceira en concreto, pero que significa realmente ser pioneira nese contexto e que implica máis ao lado do histórico? Esta é a pregunta aí importante, non? Porque ser primeira é importante, porque non tes ninguén detrás e ti das ese paso, non? Pero despois de dar ese paso, non solamente te matriculas nunha carreira, a estudias, a rematas, senón que te dedicas a ela porque ti consideras que o tens que facer. O sea, sin pensar se eres a primeira ou a última, non? O sea, é como unha toma de decisión moi importante. O sea, quere decirse que tes unha intelixencia desperta, que tes unhas conviccións profundas e que despois que eres unha persona libre. O sea, unha das cousas que me parece moi interesante de Rita é a liberdade que ten, non? Porque está vivindo nun momento en que, bueno, non hai liberdade política, bueno, antes nos primeiros anos sí, non? Pero, bueno, vives moi condicionada. Ademais, hai outra cousa que, vamos, que para mí é relevante, é que Rita non está vivendo en Madrid, non? Porque tanto Matilde Ucelai como Cristina Gonzalo viven en Madrid. Outra das mulleres que naqueles momentos se matriculan na Escola de Arquitectura, que é a filla dun arquitecto recoñecido, non? De Antonio Flórez, pois tamén vive en Madrid. Entonces, digamos que tes un contexto como que parece que champara, non? Ti tomas unha decisión, que é unha decisión difícil, tal, pero unha rapaza que nace na Cañiza, inda que sexa nunha familia ilustrada, que vive en Ourense, con pai que ten unha mercería. O sea, que teña, digamos, a capacidade xa de imaginalo, de pensalo. O sea, que ela quere ser arquitecta, que se vai ter que ir a Madrid, e que vai ter que facer unha cousa, e que eso me parece que, digamos, é a primeira, pero unha primeira é unha luz, non? É moi luminoso, o sea, porque supón unha valentía e un coraxe que está por encima do contorno, non? Do contorno inmediato. Eu entendo que iso ten moito que ver co que lle transmitían en casa a Rita, e agora ti nos contarás quen o quenes, e tamén ten moito que ver co seu vínculo especial coa aldea da Torre, a pesar de vivir, bueno, máis radicada en Ourense, pero sempre con moito contacto aquí, non? E aquí, digamos que onde ela ten esas vivencias que o mellor podemos considerar definitivas para que ela sentise esa, bueno, pues, esa convicción ou ese desexo de tirar por esta profesión. Sí, verdadeiramente, claro, ela ten en Ourense, pois está porque ten que estar, porque estudia ali, pero todos os seus vínculos, por aquilo que nos van contando, está, digamos, ligada a Cañiza e a Torre, non? No sentido de esa relación coa natureza, digamos, coa vivencia do que é a vida, digamos, libre, na liberdade, esa capacidade de incluso de ser capaz de comprender, digamos, o que son os traballos manuais, por exemplo, de carpintería, non? De atender a ese tipo de traballos que nunha nena non parece que sexa o máis común, porque, digamos, todo o que te rodea, o que te rodeaba nese momento, pois te encamiñaba que foses cara a outras cousas, non? Digamos que, ademais, o principio a capacidade de observación do entorno, da natureza, está no principio da arquitectura, no principio da vida. O sea, hai moitas cousas que, digamos, que se chegan a facer porque un observa como é un árbore, un observa como cambian as estacións. Outro día falaba con alguén que cando Gaudí, non sei, está pensando na Sagrada Familia ou noutras cousas, realmente está vendo un árbore sen follas, non?
Entonces, imagínome que Rita tamén tería ese tipo de imaginación, o sea, de relacionar ese tipo de aspectos, digamos, con aspectos espaciais, non? E despois tamén me chama a atención porque a arquitectura é unha arte bastante abstracta, non? O tema do espacio. Entón, falando con Rita Iranzo, nos decía que ela tiña sentido do espacio como outras persoas poden ter sentido da cor, non? Para a pintura ou do sentido do volume, no? Para a escultura, pois ela tiña ese sentido, digamos, do espacio, o sea, do estar e de sentirte como entra a luz, como son os lugares nos que estás, e que por eso seguramente sentes esa necesidade de poder proxectar os espacios, non? Entonces, claro, esa vinculación me parece que importantísima, non? Esa relación coa natureza e esa capacidade que ten de observar, que seguramente tiña de observar, que moitas persoas non a teñen ou a teñen moito máis tarde, o sea, podes chegar a esa entidade, pois, non sei, cando xa a mellor eres moi maior, non? O sea, chegar a ese sentido, o sea, de que a natureza é realmente o que nos está ensinando moitas cousas, é unha cosa, me parece, de unha inteligencia elevada. E logo tiña a sorte, bueno, pois de ter ese avó agrimensor, non? Eses traballos de carpintería bastante inspiradores aquí na Casa da Torre, e dúas aboas tamén tremendas, non? Sí, efectivamente, porque a aboa de Queimadeiro sempre lle daba apoio, non? O sea, vese que era unha muller que tiña un sentido da vida que trascendía o cotiá. E despois a aboa de Tui, pois tamén era un persoaxe bastante singular, porque é unha muller que quedou viuda, tiña un só fillo, que era o pai de Rita, e cando morre, cando se queda viuda, digamos que as irmás do seu marido desheredan a ela e ao fillo, non? Porque ele era unha muller pois que iba ao casino a ler o periódico, que pois escribía, que tiña unha serie de inquietudes intelectuais que non casaban, digamos, co que debería ser unha viuda da época, non? Rita estaba moi influída por ela. De feito, cando era pequena, lle regalou unha cámara de fotos, o sea que para unha persoa que non tiña moitos recursos naqueles tempos, non? Vivindo así nunha vila, pois a facer o esforzo de regalarlle unha rapaza unha cámara de fotos, me parece que debía de ser un tesouro, pareceme algo extraordinario. E despois Rita tamén tiña esa rebeldía, non? Hai unha anécdota moi divertida que pois ela quería o sea, bueno, como unha boa rapaza de boa familia, pois o pai puxolle, bueno, a ensinar a tocar o piano, non? Pero ela quería tocar a arpa, pensou que lle daba igual tocar a piano que a arpa, pero que era un tema de levar a contraria, non? E depois que a arpa, pois debía ser unha cousa bastante rara, non? Total, que desmontou o piano por abaixo para tocar as cordas coas mans, porque, digamos, nun acto de rebeldía. Entón, é unha persoa, digamos, con unhas conviccións e un carácter moi senlleiro, non? O sea, que, e despois o que che comentaba antes, non? Que, bueno, comenta a súa filla, non? Que sempre que, como era así tan rebelde, que lle decían as tías de aquí, lle decían, que ti eres como a boa Helena de Tui, porque era así, vamos, moi ela, moi peculiar. E, bueno, e máis alá do que todos estes vínculos e referencias e referentes coas que crece ela, tamén é parte dun momento histórico, non? Quero dicir que, bueno, pois ela forma parte de ese breve período no que se comezaron a abrir algunhas portas. Bueno, en España as mulleres poden entrar na universidade e practicar as profesións coas titulacións a partir do ano 1910, non? Isto, máis ou menos, debo dicir que en casi toda Europa andan por esa época, non? As mulleres noutros sitios, ou aquí en España mesmo, podían asistir a clase na universidade con permiso especial. En os anos, digamos, o período que está entre guerras, en toda Centro Europa, é un período extraordinariamente avanzado, e tamén en España, non? Con máis retraso, pero tamén nos van chegando esos aires. De feito, digamos, as arquitectas europeas máis recoñecidas, pois empezan a traballar nesa época. Non creo que fose moi coñecidas así nos ambientes arquitectónicos, porque non se falaban delas, pero, bueno, todo chega, non? E despois esta xente, ademais, eran persoas moi cultas,
que estaban ao tanto do que estaba pasando fora, que ademais dominaban varios idiomas, o sea, por exemplo, para entrar nas escolas técnicas de enxeñería, pois tiñan que ter 2 idiomas, un latino e un anglosaxón, o sea, que falaban italiano ou francés, e inglés ou alemán, o sea, que era que non é que te desen un cursiño tal, sino que tiñas un examen de idiomas para entrar nas escolas. Entonces tiñas un acceso digamos, a publicacións, a libros que non estaban no alcance de moitas persoas. Por iso, o caso de Rita, hai outro tamén caso dunha arquitecta que estudiou que era de Coria, non? Pois son tamén relevantes porque cando vives en Madrid ou en Barcelona, non? Que naqueles momentos eran as grandes cidades, pois tes acceso a cousas que desde Ourense, desde logo, son máis difíciles. O sea, tes que ter moita voluntade para poder facelo, non? Naqueles momentos, bueno, temos que decir que a cociña, tal e como a coñecemos hoxe, non? Esa cociña coa encimeira e os electrodomésticos incorporados, pois é unha aportación dunha arquitecta austríaca que traballa en Alemania naqueles anos, justamente ahora se fai o centenario da cociña Frankfurt, digamos que hai un ambiente que propicia que as mulleres comecen a incorporarse aos estudos, non? Despois cada unha vai a aquilo que lle interesa máis, pero por iso en ese momento aparece o tema das arquitectas, non? Neses anos, nos anos 30, é como unha consecuencia do que estaba pasando por Europa e que chega aquí. Sí, a min nos adiantamos, pero esa anécdota que me contabas para o podcast de Margaret, non? Sí, Margaret Sudikotsky. Sí, sobre o tema da cociña, bueno, tamén moi sintomática, non? Sí. De que papel ou que rol lles deixaron xogar as mulleres arquitectas. Bueno, as mulleres arquitectas e as mulleres profesionais en xeral. De feito, digamos, unha das cousas por las que en Alemania, por exemplo, se veía ben que as mulleres estudiasen medicina ou arquitectura ou así diversas profesións, era porque así podían atender as mulleres, non? O sea, a xinecoloxía ou a pediatría, pois parecía que era unha parte da medicina con 20 que estudiasen mulleres porque iban a atendelas, e tamén as arquitectas porque iban a poder falar coas amas de casa, as cónyuges dos clientes, e lle transmitían, pois, digamos, aquelas necesidades que o mellor un home non chegaba a comprender, non? De feito, pois, todas estas mulleres que eran arquitectas naquele momento nunca pisaron unha cociña, porque tiñan servicio doméstico, eran señoras que non sabían, que non cociñaban, ni limpiaban, ni nada, pero, digamos, chega a cociña a base de, bueno, porque entende con unha necesidade e se pon a estudiar, non? E, ademais, hai tamén, a finales, a mediados do 19, en Estados Unidos, non? Despois do fin da esclavitude, pois sucede que nas casas non teñen servicio, non? Xa non teñen esclavos, e a maior parte da xente pois non pode pagar un servicio doméstico. Entón, xurden o que son, bueno, maestras que se dedican a enseñar economía doméstica, e o que fan é racionalizar os traballos, en consecuencia racionalizar o espazo. Entonces, todo este tema que chega a Centro Europa nos anos 20, xa comenzara en Estados Unidos a finales do 19, entonces, bueno, se chegou a aplicar o taylorismo e o fordismo aplicado ás tarefas domésticas. Porque, claro, nos agora, bueno, me parece que me estou desviando do tema, pero supoño que interese. Nestos momentos, por exemplo, pois hai bueno, xa houve uns anos que había así como unha certa romantización do que era o traballo femenino tradicional, non? Que si unha cociña económica, que si a lavar o lavadoiro, o sea, unha serie de cuestións, que si tender a roupa na rúa, bueno, unha serie de cuestións que verdadeiramente é que non nos damos conta do que era o traballo doméstico cando non tiñamos electrodomésticos. E o que supón estar cociñando con unha cociña de carbón ou con un hornillo de leña,
para a saúde das persoas, non? Porque se iso significa que tes neumonías, que vas a ter moitos problemas pulmonares, porque estás ali en contacto, que lavar a roupa, claro, non, a xente non se cambiaba como nos cambiamos hoxe, non? Pues non sei se tendes fillos adolescentes, non? Que chegan a casa e cada día tes 5 pantalóns diferentes para lavar, porque cada momento hai que cambiar, o sea, eso era imposible, porque lavar a roupa no río, ou lavar a roupa nun lavadoiro, era unha tarefa complicada, non? De feito, pois nas casas da clase media, non moi alta, pois sí que había xente que acudía, digamos, ás lavandeiras, non? A lavandeira era un oficio da clase traballadora e a planchadora, porque era moi escravo, non? O sea, entonces, o sea, non ten nada de romántico. Sí, e era un oficio que Rita debía coñecer ou ter estado en contacto con para deseñar o lavadoiro que deseñou. Pero, bueno, antes de chegar aí, eu quería preguntarte, no momento no que entra ela na Escola de Arquitectura, que resistencias se atopaban aquelas primeiras mulleres e que cousas, de algún xeito, ti que tes tamén experiencia docente, seguen presentes hoxe na Escola de Arquitectura? Bueno, as escolas de arquitectura naqueles momentos, penso, sempre decían que as trataban como señoras, o sea, estupendamente, o sea, que non teñen queixa nin dos profesores nin dos compañeiros. Porque debo dicir que os arquitectos varóns son moi educados, non? E despois, ademais, o sea, hasta é unha cousa arquitectónica que haxa unha muller, o sea, que haxa unha cousa así como singular nun aula, non? Isto é como un anuncio de Benetton. Efectivamente, vamos a ver se temos aquí. Aquí está unha foto de Rita cos seus compañeiros de clase, que son todos varóns. Moitos deles ten sido arquitectos insignes do noso país, o sea, grandes figuras da arquitectura. Claro, pois estaban tratadas estupendamente, porque eran uns cabaleiros, os arquitectos, ademais, incluso teñen un traxe de gala que era así como se fosen unha especie de, non sei, non chegamos a conocelos, era con un penacho, como se fose unha especie así como de almirantes, non? Entón eran uns cabaleiros e tiñan estas compañeiras, as que respetaban moito, ademais, claro, estaban coñecedores de que eran mulleres moi intelixentes e, en ese sentido, as aceptaban ben, non? Pero, claro, como se acepta sempre o extraordinario, sabendo que elas non eran un potencial competidor, non? Porque pois elas nunca iban a ter os encargos, non iban a encargar o Ministerio do Aire, non? A ningunha delas, non? Pois se farían, pois, eso, algunha casiña para unha señora pois da sociedade tal, que lle quería encargar unha casa, pois iba a falar con ela e tal, pero non representaban nada máis, non? Nese sentido, pois verdadeiramente todos os testimonios, as testemunhas que vamos tendo tanto de Rita como de outras arquitectas, xa de anos posteriores, sempre pois falando dos seus compañeiros con moito cariño, con moito respeto, que respetaban, que se trataban moi ben, que tal, pero claro, non sei, era como unha cousa extraordinaria, entonces ti aceptas porque é maravilloso. Eu xe nas escolas de arquitectura, pero bueno, xa me imagino como tratarían con unha certa condescendencia, non? Porque hoxe as miñas alumnas me din que as tratan con condescendencia, non? Que os seus compañeiros, e me din tamén eles, que os profesores lle valoran os traballos porque son sólidos, ten rigor técnico e tal, e elas que está moi ben dibuixado, ten moita sensibilidade, tal, non? É armonioso. Claro, é armonioso, entonces, o sea, que elas, pois, o sea, eso, fago sempre ahora desde fai anos, cando dou clase en primeiro e en quinto, entonces en quinto, pois, lle pido así que me fagan algún relato de micromachismos, non? Entonces me aparecen sempre esas cousas, despois que as tratan así como pobrecita, claro, es que hai que explicárselo mejor porque non lo entiende, non? Porque as escolas de arquitectura son moi reacias a cambiar o patrón, non a que veñan mulleres, pero ti tens que asumir o patrón que hai ali. Cando queres cambiar o modelo, pois xa a cousa non é tan sinxela. É unha das cousas que a mí me sorprenderon e logo, bueno, entendín por qué. Cando tú dis os arquitectos en masculino, son persoas moi conservadoras, non? Cando nós temos, eu creo que un
un relato colectivo da arquitectura como unha profesión de vanguarda. E, en cambio, parece que hai aí moita reticencia. Sí, é que de vanguarda no sentido filosófico e técnico, non? De feito, cando eu acabei a carreira, que era un arquitecto, era arquitecto porque, vamos, na miña época decir que eras arquitecta era como decir que eras non sei o que, o sea, era unha cousa como ser arquitecta. Yo soy arquitecto, que es el título, arquitecta non existe, non? Andábamos en esas, hasta non fai tanto. Pois, xa me perdí, o de conservador. Claro, eu pensaba que éramos un grupo progresista, que, vamos, sempre na vanguarda das cousas. Pero, claro, efectivamente, a arquitectura é como a pintura ou como a escultura, o sea, no sentido intelectual, sí que está na vanguarda, porque sempre está, digamos, tratando de facer cousas novas, non? E incluso, digamos, que moito da valía, non? De que plantexes algo novedoso, algo innovador, algo que non está. Pero despois no seu comportamento social, son, vamos, absolutamente reaccionarios, non? Despois hai de todo, non? O sea, isto é, digamos, no colectivo. E claro, cando pensas que o arquitecto de prestixio non vive da obra privada, non? Vive da obra pública, entonces está moi vinculado ao poder. Entón, ao vincularte ao poder, pois ti adoptas unha reacción moi conservadora, sempre buscando estar co poder que convén en cada momento. De feito, un dos arquitectos principais do século XX, que é Le Corbusier, que seguramente vos sonará, que é un arquitecto total, que é o que, bueno, fai de todo, ese señor, pois, pactaba coa extrema dereita e coa extrema esquerda sin inmutarse, non? Porque lo que lle importaba era a súa obra. Entón, como a obra era o importante, daba igual con quen estabas. Entón, nese estar, iso é moi reaccionario, porque, digamos, tesos, como decía Margot Marston, teño uns principios, pero se usted quere, teño outros. O sea, non... O sea, en ese sentido, entonces, en las escolas de arquitectura, incluso esos arquitectos que pretenden ser super avanzados e super progresistas, que os vemos ali falando na televisión, así sempre como no limbo e tal, son absolutamente reaccionarios neste tema. O sea, falar que as mulleres teñen un sentido, o sea, poden aportar algo distinto á arquitectura e inventar bueno, para nada, non? O sea, non. Por eso a arquitectura segue sendo un tema, a pesar de que hai moitas máis arquitectos, hai máis alumnas que alumnos, xa empeza a haber máis egresadas que egresados, é unha profesión difícil para as mulleres, non? Xa. Hai unha idea moi interesante no podcast que ti dis que non existe contra o que, bueno, moito se lee, moito se comenta, unha arquitectura feminina, feminizada ou con un enfoque non máis, bueno, que se poda pensar correspondente con certos valores que se nos atribúen ás mulleres, non? O que hai realmente pois é unha influencia do xénero na práctica arquitectónica e nese sentido, non sei, pois quería preguntarche que límites tivo Rita a hora de desenvolver o seu traballo, non? Bueno, creo que Rita... O que sí creo que se planteaba, o tema, digamos, como unha muller que coñecía ben como funcionaba unha casa, non? E que tiña esa experiencia, non de cociñar, porque tamén tiña servicio doméstico, pero sí de dirixir, non? Era consideraba nos seus proxectos domésticos, sobre todo cando eran xa de vivendas, digamos, bueno, para un certo estándar social, pois sí consideraba, digamos, moitas cousas que ao mellor un arquitecto tradicional pois non consideraba. Por exemplo, un tema que me parece bastante interesante era o tema do cuarto de costura, non? Que aquí teño esta vivenda, non? Isto era unha remodelación dunha vivenda que realmente o único que queda da remodelación é unha ala de aquí, porque todo o resto é novo. Entón aparece o cuarto de costura, e o cuarto de costura é un cuarto importante. O sea, ten unha dimensión importante. Despois que os cuartos de servicio non son moi reducidos, o sea, teñen tanta importancia, o sea, teñen unhas dimensións similares aos cuartos principais. De feito, por exemplo, hai unha
hai unha periodista e fotógrafa que é Esther McCoy, americana, que visitou na época nos anos 50 pois a arquitectura mexicana, non? Pois Luis Barragán e así, entonces eran casas casas de alta burguesía e tal. Entonces a ela o que lle chamaba a atención eran casas magníficas, pero o servicio tiña uns cuartuchos bastante infectos, non? O sea, moi pequenos, ali como moi fora, incluso tiñan que chegar pola terraza, bueno, era unha cousa así moi secundaria, non? E, por exemplo, no caso de Rita, en todas estas casas que había cuartos de servicio, sempre teñen teñen dignidade, o sea, non son espacios que podamos decir o sea, calquera podería dormir neles, vamos, ainda que non sexa o servicio doméstico, non? Nese sentido, sí que era... E o cuarto de costura que ven a ser como esa habitación propia. Efectivamente, o cuarto de costura é unha cousa que a mí me chama a atención moito, porque realmente é a habitación propia. A habitación propia, porque no cuarto de costura sí que non entraban os homes, na cociña podían entrar, non? Pero no cuarto de costura, non. O cuarto de costura é unha cousa que se perdeu e que ahora se reivindica. E agora se reivindica e agora estamos recuperando un pouco todas as historias que van entre os fíos, non? Sí. Da costura Sí. e que ao final significaban unha reunión de mulleres cosendo, pero tamén facendo outras cousas, Claro. tamén falando, tamén pensando. Sí, era un cuarto importante, non? Sí. E hai moitas cousas desta arquitectura que se perdeu, desa arquitectura digamos, desa burguesa, poderíamos decir, de alta burguesía, que nestes momentos se reivindica porque ese doble funcionamento, por exemplo, permite que a casa, nun caso de divorcio, por exemplo, de custodia compartida, que podan coexistir dúas familias sin tocarse e ao mesmo tempo con espacios comuns, non? Hai moitas cousas, o sea, que nestes momentos descubrimos non, porque non é descubrir, porque están aí, non? E de repente nos damos conta que cousas que se deixaron de facer por considerarse que xa estaban obsoletas, teñen moito interés, non? E teñen moito interés pero aplicadas con unha mirada contemporánea, non? Claro. E Rita, nese sentido, sí que sempre tiña ese tema. O sea, tamén é certo que, por exemplo, arquitectos dun certo estándar, non? Como Coderch é un dos que máis, ou Alejandro de la Sota, cando proxectaban as casas, proxectaban tamén con eses cuartos. O sea, tiñan esa mirada de todo o que necesitábase unha vivenda, non? Non solamente o salón, a cociña, cos 3 metros de encimera e tal, senón que había o cuarto de costura, o cuarto de plancha, os armarios para os electrodomésticos, para o escobeiro, porque todo iso desapareceu, o sea, todo iso desapareceu porque nadie pensaba que eso fose necesario, non? O sea, que eso, nada, as escobas se ponen en el aire, por exemplo, non? Rita, eu penso que sí que o tiña ese sentido, aunque despois ela facía o que lle pedían, claro, se acomodaba, digamos, aos presupostos, os orzamentos que a veces tiña moi reducidos, pero sempre trataba de darlle dignidade ás casas que facía. Despois, ademais, era unha organizadora moi boa. Pois iso conecta coa miña seguinte pregunta, que, que ela traballou sobre todo nesa chamada arquitectura do cotiá, non? Onde temos escolas, temos vivendas, e por chamarlo de alguma maneira, espazos básicos, non? Para habitar, estudar, traballar, que é un tipo de arquitectura que queda sempre fora dese relato oficial, non? Dos grandes edificios máis sinalados que despois visitamos e estudamos e que son sempre obras de homes ou case sempre. Entón, nese sentido, que valor ten hoxe revisar a obra de Rita e o mellor tamén aquí é o momento de falar dese lavadoiro e por que un lavadoiro pode ser político. Bueno, o tema, en eses momentos, para min, o que me ensinou estudiar as obras destas arquitectas, en concreto a obra de Rita, é, digamos, algo que me tiña, penso que rondado na cabeza, que me tiña con inquietude a min como profesional, non? Que é o tema do valor non da obra, o sea, non do arquitecto de unha peza que fai obras sempre perfectas e demais, senón o valor das obras, o sea, que alguén nun momento determinado pode facer unha obra de arquitectura excepcional
e non porque sexa formalmente excepcional, senón porque está pensando nas persoas que a vai habitar, entón esa obra se responde a esas necesidades, non? Despois tamén en como vemos a arquitectura, moitas veces os arquitectos que solamente vemos como un tema de formas, o sea, máis con esa visión histórica ou artística, non? Entonces vas ver edificios pois que ten unha connotación, que hai un crítico que di que está estupenda e que ten uns valores filosóficos bueno, extraordinarios, e entonces resulta que a lo mellor te está al lado un edificio de vivendas convencional que te quedas mirando como está organizada a fachada e ten unha orden estupenda, resulta que entras no portal, está moi ben pensado, digamos, ese portal ou esa obra pois se vai mantendo ao longo dos anos porque realmente responde moi ben ás funcións para que estaban pensadas, pero que non son funcións utilitarias solo, porque cando falamos de funcións pensamos que solo é o útil, non. Son funcións que ten que ver, digamos, co sentirse ben, coa parte simbólica, coa parte representativa, coa parte compositiva, o sea, ten como moitos valores. En o caso de Rita, xa ten obras, o sea, ten de todo, o sea, como todos os arquitectos, pero penso que en xeral, pois as obras dela resisten bastante ben o tempo, o sea, hai algunhas que están moi transformadas, como de todo o mundo, o sea, non somos nadie, ¿no? Pero é interesante. E en canto ao lavadoiro, claro, o lavadoiro é político, non? Porque cando vin o lavadoiro de Fuenlabrada, que penso que non se chegou a facer, o sea, bueno, xa está tirado, porque fixeron ali unha urbanización, pois ela plantexa un lavadoiro que non é o lavadoiro común que estamos acostumadas, non? Ademais, incluso fai na memoria do proxecto, pois fai un comentario que pois pensa que en Fuenlabrada, despois da guerra, que é moi necesario dotarllo dun lavadoiro público, porque senón as mulleres ten que ir a lavar o río e iso pois non parece que este ben, non? O sea, non parece que sea digno. Bueno, os lavadoiros todos coñecemos como son, aquí en Galicia hai moitísimos, o pilón, coa parte esta inclinada, non? Que remata, digamos, a piscina, onde se frega a roupa. Pero ela non proxecta ese pilón. Ela proxecta un pilón que xa é un avance, porque ten agua que vende do suministro público e ten recollida de aguas grises, e ademais cada muller tiña o seu propio fragmento de lavadoiros, era o pilón, o que pase que en vez de chegar agua e sair, pois tiña un sistema xa, un elemento central por onde veña a auga e tamén tiña unha recollida de augas grises, de tal xeito que non se mezclaban as augas de todas, non? E despois, a parte central estaba elevada, onde elas lavaban, estaba elevada con respecto do punto de acceso, de tal xeito que tiñas como unha zona de pés secos e unha zona de pés húmedos, non? E entón, atopei que un lavadoiro deste tipo, que estaba en Bilbao, que era dun arquitecto que se chamaba Ricardo Bastida, o lavadoiro de Castaño, que ora, pois, o local, vamos, no lavadoiro non queda nada, queda o local, non? Que é un local público, pero me chamou a atención que nun tempo en que as cousas se facían mínimas, o sea, con recursos cero patatero e canto, bueno, o que había, non? Que ela proxectase, digamos, ese lavadoiro nun poblado, nun momento en que o que estábamos todos era, o sea, o que se estaba a facer era o mínimo que se podía facer. E, sin embargo, ela, nese punto, aporta, digamos, unha solución, que é unha solución xa avanzada, o sea, pensando nas mulleres que iban a lavar, o sea, que tuvixen unhas condicións xa máis que dignas, o sea, xa rozando, digamos, unha cousa xa de unha capital como Bilbao. Digamos que ela non por recibir obras menores, así, entre aspas, deixou de pensar, de proxectar con excelencia. No, ela, o sea, o tema de excelencia sempre está, o sea, porque unha obra pode ser pequena, pero ti tens que facela con cariño e con profesionalidade. O sea, eso sempre tuvo presente en todas as obras, Bueno, e a pesar de todo isto e moito máis que se narra no podcast, porque foron moitos anos dedicados á profesión, tamén con un pequeno parón, e o mellor aquí tamén temos que reivindicar a Rita, porque houve aí un pequeno parón que ten que ver un pouco coa súa historia persoal, familiar, no que ela decide parar, pero non abandonar. Non. Logo retoma.
e que tamén está ben, tamén sí. o mellor é como moi avanzada nese sentido, non? Porque tamén hoxe falamos que o mellor temos que permitirnos parar ás veces nestas voráxines de vidas que temos. Pois sí, porque ela cando tenga, o sea, nos anos, no ano 47 máis ou menos, deixa de traballar porque ten, bueno, xa claro, tuvo 6 fillos, unha é a quinta, morreu sendo un bebé, o sea, pouco despois de nacer, entonces, bueno, tuvo unha depresión, deixou, pero tamén, claro, me imagino que sería difícil compaxinar a atención a todos os rapaces, a pesar de que tiña axuda co traballo profesional. Entonces estuvo sen traballar... E con un marido que non estaba, non? Efectivamente, porque o marido era catedrático en Murcia, entonces iba e viña a Madrid todas as semanas, porque ela non se quería ir a Murcia, ela quería estar en Madrid. Ata que chegou un momento en que xa o de Madrid xa era demasiado, porque, o home estaba cansado de ir todos os días, que facían máis, coincidía con Tierno Galván no tren. Estaba nunha residencia en Murcia, nunha residencia para profesores, non? Que teñen eses viaxes semanais. Entón, cando se marcha a Murcia, os fillos xa son maiores, porque a máis pequena sí que aínda iba ao colexio en Murcia, pero os demais xa estaban facendo as carreiras ou xa estaban, digamos, máis en unha idade que non necesitaban, digamos, unha atención tan próxima. Entón, en Murcia se vai e se pon a traballar, non? De feito, lle di a nai, pero por que non te vas a Murcia? Vaite a Murcia, porque total as tías de Murcia danche igual, ti vas a chegar e te vas a por a traballar, non vas ter problema. Entón, xa así o fixo, non? Sempre tuvo o estudio anexo á vivenda. Despois, hai unha cousa curiosa, que Rita dormía moi pouco. Se despertaba ás 4, 5 da mañá, entón se levantaba, organizaba o seu día, despois, cando as rapazas, os seus fillos levantaban, lles daba o desayuno, ou estaba con eles para organizar a saída ao colexio, se iba, cando na etapa de arquitecto provincial, se iba a visitar as obras das escolas e despois volvía e a tarde estaba no estudio. Pero, digamos, unha das cousas é que era dormía pouco, o sea, despertábase moi temprano e entón o día de un día muitísimo. Era unha cousa así bastante peculiar, non? Que capacidade. Sí, sí. Hoxe, bueno, falamos tamén de cidades, non? Que a parte de obras concretas, ela tamén tuvo algún traballo como urbanista, non moitos, non? Pero algún tivo. Hoxe falamos de cidades máis inclusivas, non? E dos coidados, de novas formas de habitar, de, non sei, pensando aquí nun exemplo en Galicia, a cidade de Pontevedra, Tonucci, a cidade dos nenos, todas estas cousas, non? Que hoxe falamos. Entón, que pode achegar a figura de Rita a este debate? E, digamos así, xa para rematar, que aporta ela, que aprendizaxes pode deixar para novas xeracións? Bueno, penso que ela tivo unha forma personal de ver a arquitectura, que era unha forma honesta, e digamos que ela penso que se incardinaría con toda naturalidade no tema da arquitectura dos cuidados ou no urbanismo inclusivo. Porque tal e como ela se desenvolvía e o que ela escribía nas memorias dos proxectos e o que ela, digamos, facía, digamos, era a consciencia de que as persoas tiñan que vivir o mellor posible. E todas as persoas, o sea, tanto un xornaleiro como un potentado, non? O sea, que todos tiñamos esa necesidade de vivir nuns espacios axeitados. E darlle importancia, digamos, a ese valor que ten os cuidados, o sea, que ten atención ás persoas cando as necesitan. En ese sentido, pois sí que, digamos, non é o que ela fixese, senón a actitud dela, o que, digamos, nos podemos aproveitar, nos pode servir de exemplo. Bueno, pois con esta reflexión abro aquí a algunha posible pregunta ou intervención do noso público. Non sei se as persoas da familia que nos acompañan queren contarnos
algunha anécdota ou como na familia, non? Se fala de Rita. Aquí tengo un micrófono. Gracias. Poco puedo decirles sobre Rita o la hija porque la conocía a raíz de estas cosas. A la hija, a la madre ya no la conocí, a la homenajeada. Pero a la hija la conocí aquí cuando le hicieron la placa aquí. Y muy poco puedo aportar gracias a estas cosas, que fue cuando la biografía de ella supe algo de ella más. Porque por casa, por mi padre, por razones de la vida, mi padre quedó huérfano de niño. Y en esa época coincidió que después él, cuando tenía 15 y 16 años, se emigró para Cuba. Y de ahí, a la vuelta, pues ya todo, en fin, por mi padre sabía que tenía una parienta que era Rita, poco más, pero muy poca cosa sé sobre ella. Para contarles yo, contarles algo. Bueno, pois isto xa nos dá unha idea, non? Do difícil que é desenterrar as historias destas mulleres e do valiosa que é a investigación de María e, bueno, e do importante que é difundir isto. Muy poco puedo aportarles sobre la parienta, porque, claro, en fin, convivimos poco. Yo no la conocí. Conocí ahora aquí a la hija cuando vino aquí. Y ya mi padre también muy poco, porque cuando mi padre vino de Cuba para aquí, para España, pues ya vino con 30 años o así. Y ya de aquella, pues ya Rita estaba casada en Madrid, ya vivía una vida distinta, en fin, y ya no coincidimos, nunca coincidimos. Sí, porque lo que sí tenía, aunque sí que tiña familia, me dá unha sensación de que é unha familia moi volcada no núcleo familiar, pero que despois son como moi desarraigados, entre comillas, o sea que Rita cambia de Ourense a Madrid, de Madrid a Murcia, de Murcia a Barcelona, sin ningún problema, o sea, ela vai cambiando e non se preocupa polo que queda atrás, o sea, non sente nostalgia. Sí. Bueno, unha muller de vanguarda sempre mirando para diante. Moitísimas gracias. El que está un poco más enterado es aquí. Ah, sí? Sí? Por favor. Luis, que puede Bueno, yo también poco puedo informarle porque, como explicó la arquitecta, el libro, Sí. hablaran conmigo en una ocasión. Sí, Cándido, sí, habló con usted. Hablaran conmigo para darle información. Sí. Bueno, y le di la poca información que tenía sobre ella. Hoy en día ya tengo alguna más, ¿no? Por mediación de las hijas y eso. Pero bueno, yo tampoco la conocí, claro, lógico. Sí. Y nada, todo lo que sé, pues es gracias al libro de ustedes editaron sobre ella. Sí. Y poco más puedo aportar porque lo que puedo aportar ya lo dijo usted perfectamente bien todo. Muchas gracias. Poco más puedo decir. Muchas gracias. Y gracias a usted. Gracias. Non sei se alguén ten algunha cuestión, algunha... Non, bueno, pois nada, con esta reflexión, como digo, e con esta evidencia, non? De que temos que seguir con este traballo de desenterrar, pois douche sobre todo as grazas. Bueno, solamente quero por esta imaxe de Rita cando era maior. Xa, digamos, cunha cámara de fotos que era moi aficionada a todo tipo de aparellos e a fotografía moitísimo. É unha imaxe que me parece moi interesante, moi atinada sobre ela. Isto sí que non o sabía eu, compartímoslo hoxe tamén, non? Que ela era, bueno, pois, moi de tecnoloxía da súa época. Cada nova máquina que aparecía... Todo, electrodomésticos, de todo, vamos, sí. O podcast ten o título de Rita Fernández Queimadelos e titulámoslo pola primeira muller que asinou proxectos de arquitectura en España. Quero dicir, porque ela é a terceira arquitecta galega
a terceira arquitecta en titularse en España, a primeira galega, pero creo que Sí, o a que primeira o que que é firma. relevante dela para min, Sí. creo eu, non? É que é a primeira que pode asinar os seus propios proxectos, porque houbo moitas outras e que nos, que nos explique mellor María, que xa tituladas pola reticencia da xente a contratar unha arquitecta muller, ao mellor traballaban sin asinar os seus proxectos, traballaban nun estudio de un home Bueno, e eran eles os que asinaban. Isto era tamén Sí, habitual. eso era habitual. E despois, por exemplo, Matilde Ucelai, que é a primeira que remata no ano 36, pois, xa xusto cando remata, entra a formar parte da executiva do Colexio de Arquitectos, non? Xustamente aquela executiva, esta era, digamos, a prol da República. Entón, expedientana. E non lle dan o título, non lle reconocen o título hasta no 47. Entón, inda que pudo haber firmado algún proxecto, pois eran de compañeiros, non? E, de feito, ela nunca puido exercer cargo público, nin os encargos que tiña, pois si que eran privados, porque non podía exercer, non? Rita, de feito, tamén é a primeira muller que está nunha oficina técnica, o sea, que é, digamos, funcionaria, porque en os servicios técnicos de regiones devastadas, pois ela é, e o tema de construcciones escolares, pois tamén é un encargo público, non? Sí, e aquí tamén hai unha cuestión que tamén se comenta no podcast e que tamén, me abriches aí esa xanela, que, por ser muller ela tivo moitas limitacións, sobre todo limitacións, pero tamén algunha, non sei se chamarlla vantaxe, non? Pero que había pois esas cuestións máis de politiqueos, máis de relacións sociais, non? Como diste, que a un home o sitúan e o posicionan ao lado do poder, como ben contabas, pero que tamén é un risco de certos, trapicheos, non? E que a veces a escollían a ela precisamente por pensar que nese sentido era máis blanca, non? Sí, porque cando a propón para encargarse das construccións escolares de Murcia, pero da provincia, pois nos cando nos chegou, digamos, a información, dixemos, fíjate, claro, le encargan al arquitecto de turno, al varón de turno, el ser de Murcia, y ella, la pobre, la mandan por aí a los pueblos. Pero, claro, despois, cando pensa, resulta que la nombran porque nunha obra había caído a escola, o sea, por regateo de materiales, non? Entón, a nombran a ela. E claro, por que a nombran? Pois a nombra o que era o director de Construccións Escolares de España, que había sido profesor dela, e penso que precisamente a nombran porque ela non vai entrar nos trapicheos dos alcaldes cos jefes de falange e co gobernador provincial de que si este ferro vai para a miña casa ou esta area que de boa calidade e tal, porque ademais ela facía control de calidade. Ela facía. Sí, porque como o marido era químico, levaba as mostras dos formigóns das obras e ellas facía o marido, con lo cal tiña moitos cristos coas autoridades, e ela non se plegaba. Entón, pensando, e claro, que se lle encarga non é por casualidade, é porque ela ten un carácter o suficientemente forte e suficientemente independente que non vai entrar no trapicheo co alcalde que si te metes unha comisión e entón eu che encargo non sei que, porque eso non se vai dar, non? Bueno, pois, outra cousiña máis que, naquela nos ensina e naquela destaca. Deixámoslo entón aquí. Eu quero agradecer ao Concello da Cañiza por acollernos, a Deputación, como sempre, por apoiar este proxecto que é posible grazas a un equipo moi grande, desde, sobre todo, o Servizo de Igualdade, pero tamén equipos de comunicación, de montaxe, e, sobre todo, aquí as nosas asistentes de lingua de signos, que sempre nos acompañan e fan un traballo magnífico e moi necesario. Como vos comentaba, o podcast terelo disponible a partir das 9 en Spotify, en iVoox, a través da web da Deputación de Pontevedra, e quedades tamén convidadas e convidados á presentación do próximo capítulo, que lle imos dedicar pois a outra referente que é Corona González Santos, unha avanzada, unha pioneira neste caso da fotografía, filántropa tamén, farémolo en Mos, e, pois para máis detalles sobre días e horas,
Podedes seguir as redes da Deputación, podedes informarvos tamén a través da newsletter. Se non na recibides ou se non seguides aínda as redes, esta é unha excelente ocasión para facelo. Moitísimas grazas.